O Concello de Boiro impulsa unha nova liña de axudas para promover a conciliación familiar. Están pensadas para familias con recén nacidos e a través delas o Concello poderá facer achegas de ata 300 euros para compras realizadas en produtos de alimentación ou mobiliario para bebés. Este ano, o Concello de Boiro amplía o seu catálogo de servizos sociais grazas a unha nova liña de axudas e subvencións de conciliación e dinamización demográfica. O concelleiro de Política Social boirense, Raúl Treus, concretou que están destinadas ás familias con fillos menores de 12 meses. Especialmente naquelas familias máis vulnerables, vai a colaborar na contribución da adquisición daqueles produtos, alimentos, axudas técnicas que teñen as familias con menores, especificamente con menores de 1 ano ao seu cargo. Isto é unha medida innovadora non só para o Concello de Boiro, porque é a primeira vez, como xa dixen, que se sacan estas axudas e subvencións, sino que tamén é innovadora dentro do panorama galego e tamén nacional. Apunta que están pensadas non só para axudar as familias, senón tamén para impulsar o comercio local incentivando a compra nos establecementos de Boiro. Todas as familias que fan un gasto superior a 700 euros, o Concello de Boiro vai a colaborar con preto de algo máis do 40%, con 300 euros por cada 700. É unha axuda relativa, que para ser a primeira vez que se sacan estas bases non está mal, é unha axuda que vai a contribuir e que é tamén podese cofinanciar con outro tipo de axudas autonómicas ou estatais e, desde logo, esperamos cubrir esas dúas necesidades, non? As bases publicaránse nas vindeiras semanas e as familias contarán cun prazo de 3 meses para presentar as solicitudes. Desde o momento no que sale a convocatoria, as familias podan presentar os tickets das diferentes compras dos últimos 6 meses. E a maiores establecese un prazo de solicitude de 3 meses, para poder ampliar toda esa temporalidade, non? Desde os 6 meses, desde o primeiro día que se convocan, hasta os 6 meses desde o último día para a presentación de instancias, non? O que facemos é ampliar desa forma toda esa temporalidade para poder contribuir a que sea moito máis sinxelo para as familias. Tickets de compra con gastos en alimentación infantil, produtos de higiene ou mobiliario para bebés. Estas axudas están dotadas dun orzamento de 3.000 euros, iniciativa que destacou o alcalde do municipio, José Ramón Romero. O Goberno aposta polo aumento de servicios e, paralelamente, aumentar a calidade de vida dos nosos veciños e as veciñas, non? Por iso a importancia do que pagamos de impostos que sirvan para este tipo de axudas, non? E están dirixidas a sufragar os gastos asociados co cuidado de recén nacidos ata un máximo de 300 euros por familia, non? Como dicía o concelleiro, van a cubrir os gastos de alimentación infantil, produtos de higiene e tamén mobiliario de bebés. E como dicía o concelleiro, tamén van a mellorar o consumo no noso comercio local. Romero afirmou que o Goberno municipal seguirá traballando arreo no que queda de legislatura para seguir aumentando os servizos en favor da veciñanza.